Veña, vamos a adivinar cales son os organismos que xeran oxígeno coa súa fotosíntese. Está claro, verdade? Exacto, as microalgas. Estou seguro de que iso é o que estabas pensando. Pois sí, a metade da fotosíntese que hai no mundo prodúcese nos océanos, principalmente polas microalgas. E logo as bacterias aproveitan a materia orgánica. Bacterias? Pero no mar hai bichos deses? Eses bichos son os que collen da materia orgánica os fosfatos, nitratos e amonio para que logo poidan ser utilizados outra vez polas microalgas. Aquí en Galicia, e sobre todo nas Rías Baixas, temos moito fitoplancto. Phytoplankton? What the heck is that? O fitoplancto son as microalgas. Pero entón, se hai moitas microalgas dando de comer a bacterias... Que? Cal é o problema coas bacterias? Pois moitas bacterias! Sen elas, o ecosistema mariño non funcionaría. A mí é que me soa a chinés este tema. 对不起，中文听起来不一样。 As microalgas recollen o CO2 da atmosfera e utilízano para crear azúcares e outra materia orgánica, liberando oxígeno. As bacterias collen a materia orgánica e liberan outra vez os fosfatos, nitratos e amonio, deixando que podan ser outra vez aproveitados por outras microalgas. O que ven sendo un ciclo de toda a vida. Exacto, sí, un ciclo. As bacterias son as recicladoras do mar, e dos ríos, dos lagos, do solo...